¿Qué tal, Bernardo? ¿Qué tal? ¡Ey! ¡Canto tempo! Que alegría. alegría! ¡Epa! ¡Qué bellos aquí! ¿Qué, ¿Qué tal? nunca, tal nunca tal pasou! Nunca no, tal pasó. Ben! Bienvenido a Villadoiro. Va. Tiene formoso. oiche, Por certo. Que formoso apelido tes. Ai. A, auténtico, eh? <laughs> auténtico, un, auténtico. Un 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 auténtico apelido formoso. De Muros. Agora, um, cantos grupos de de lingua portuguesa tes. Como como estás a tempo total, a tempo parcial, como é agora? Aquí no milladoiro. Si. Sí. Eh, pois, eh teño, xa non dou dado moito a conta, pero eh, menos mm, un grupo de lingua galega quedou, eh, quedou un grupo de cuarto, eh, todo o resto do horario teño completo con portugués. E hai unha compañeira que, que dá tamén dúas turmas, dá un primeiro e un segundo da eso. Entón, cantas turmas tedes? Dou dúas en primeiro, dúas en segundo, unha en terceiro, unha en cuarto, e un en segundo de BAC. Entón, canta xente Can, Canto alunado ten Tem, aquí o, o Instituto do Milledoi? 500... Eh, deban dar cerca dos 530. Eh, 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 en portugués... Eh, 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 temos matriculados este curso 137. Oh! Está. 137. Empezamos no curso das 9:20 9-20... Eh, con 46 eh, que se matricularon ese, ese ano E, eh, eh ben, foi en aumento ata, ata a jora. Vos cantos tendes? Nós temos moitísimos menos. Non, non é comparável. O milladoiro é parecido a Burela en, en canto a interculturalidade. Mas en alumnado de lingua e cultura dos países lusófonos non é nada comparável porque o noso é un instituto pequeno eh, temos moitos ciclos formativos pouco bacharelato. Entón, no mellor dos casos, podemos ter 20 alumnos. Ao temos eh, na liña de bacharelato e máis agora, desde o curso pasado, no quale. O cual é unha conquista importante porque, mm, pola primeira vez, temos a oportunidade de facer a certificación dun B1 eh, cos estudos normais dun instituto. Mas hai unha cousa que me interesa. É que retrocedamos eh, unha maioría de idade para atrás, eh, vaite con case 20 anos menos para Rianxo, como, como foi o punto de partida en 2005? Que teño, teño interese en, en coñecer como foi no teu caso, bancamos, porque comezamos xuntos. Comezamos xuntos, é verdade, sin coñecernos. Exactamente, tú en Rianxo e eu en, en Burela, Burela, curso 2005-2006. Sí, Pois, Eh, eu propuxero, eu, cando souben que o portugués se podía dar, entereime porque os deran que os estaban impartindo en Melide. Entón, eh, despois, falando con eles, eh, resulta que tiñan unha, unha otativa de portugués en bacharelato. E xa, ah, pois, xeñal, se puidéramos eh, puñela aquí. Eu tentei no, no curso, eh, no 2003, tentei no, eh, con... e non saiu non saiu, tiven que escoitar daquela de todo, que xa o alumnado tiña que estudar galego, castelán, inglés, e ainda queríamos poñer portugués, e xa escoitei non nos claustros deste discurso que había daquela ainda imperante, que onde íbamos co portugués, que pa que xa facía falta o portugués, ben, así comezamos, supoño que se cadra parecido a ti, entón na primeira intentona non saiu, pero, ben, eu, eh, as veces son así persistente, volvín sobre o tema, ata que finalmente saiu o que era daquela, aquela materia de libre, non se chamaba así, pero era de libre disposición do centro que só se podía poñer en bacharelato. No, supoño que sería que como empezaste... Aí ah, nos comezamos. eu, eu comecei en rianxo así, poñéndoa en bacharelato. E logo, eh, dali a dous anos, busquei o furo, que non sei se, se, foi nunha modificación de legislación ou que foi o que foi, como pasou, pero eh, colocouse como par... E ainda foi eh, bueno, non, non, lembro moi ben, pero mm, cando xa se puido poñer como, como eh, segunda lingua estranxeira a escoller francés ou, ou portugués. Eh, Deixaronme daquela oferxela en todos os niveis da ESO, en todos se ofreceu e foi saindo. Eh, pois empezou pois as promocións que empezaron desde primeiro para diante. Pero, bueno, houve que loitar bastante. Supoño que no teu caso que pasaría algo parecido. Non, é normal, non foi doado naqueles primeiros anos eh, poñer o portugués na, nos institutos. É o mesmo caso, estamos, estamos no mesmo caso. Sí, vale. eh, no noso caso foi unha carreira de obstáculos. De obstáculos. Unha carreira de obstáculos sí. cando presentamos iso a, a Comisión Pedagóxica. Meu Deus... Eh, eh, ia, acabar o mundo. Aquilo era apocalipse. C como se vai colocar eh, como, como, se vai colocar francés barra portugués? Iso, en que cabeza cabe iso? Iso é perxudicar o alumnado eh, eh, queredes eh, por, por vosas comodidades queredes eh, sí. est Estades, non tedes escrúpulos en perxudicar o alumnado eh, polas vosas convenencias. Ben. Pero Ah, sí. Entón, entón pois eh en 2005 por fin conseguimos eh que fose adiante. Que fose adiante e despois estaba outra batalla. Estaba a batalla de de se o alumnado escollía porque a primeira era no, no legislativo, sí. mas despois <laughs> que pareces... ainda, ainda podes, que grupo. Bat, podes bater o cobre, e unha vez que bates o cobre, despois se si, si fan falta dez, como teñas nove, eh, evidentemente, se fose outra materia, si, si é esta, non. Entón, eh, só te digo que eu levei unha das grandes decepcións na miña vida, porque no curso... 2004-2005 tiña falado con uns alumnos sobre a, a posibilidade de, de que se abrise eh, a oportunidade dunha, dunha nova materia mm, um, houbo alumnado que dixo que sí eu um, contaba con ese número e, cheguei en setembro e déronme o horario Eh, sen lingua e cultura portuguesa porque, porque non? non había demanda. Yeah. Despois eh, descubrimos que eh unha serie de matrículas foran falsificadas administrativamente dentro do, do propio centro para que non houvese eh, a materia optativa, para que non houvese un número mínimo. Entón a resposta foi eh, os alumnos os alumnos non o queren. Claro que o que non se contaba é que antes xa se tiña falado con algúns alumnos, mm. entón falouse de novo con eles a ver quen foran os que cambiaran de opinión e por quen non por quen non había a, a, a materia. Entón eu pedino, eu eu tamén matriculei. O que pasa é que a min dixeron que non había, entón obrigaron a cambiar a outra. Xa. E descubrimos descubrimos o o o que estaba pasando cando se presentou aquí no Milla do Iro, a, a, cando trouxen a proposta, vim pa aquí, pois pues trouxen a proposta de que, de que se pudese implantar, levo a Comisión Pedagóxica, e topei con un argumento que pensei que, claro, que, que me collou por sorpresa porque non pensei que, que se pudese dar, que era eh, eh, inspección, avisa a dirección, cando se presenta esta proposta, vale, vale, vos se queredes, Propoñede a materia, pero non vai haber máis profesorado para o departamento. Evidentemente, claro, claro. Entón, ou dades a materia ou se cadra perdedes desdobres, perdedes agrupamentos, perdedes atención á diversidade. Entón, unha, o portugués tamén é unha medida de atención á diversidade eu estou convencida, e a parte que é unha medida normalizadora que, que nese xa ninguén cree. É dicir, desde, desde, <laughs> desde a consellería esa, dalle exactamente igual, ¿no? porque senón non estaríamos eh, como estamos ao nivel que se ve do, do ensino da promoción do galego. Claro, claro, Penso, claro. ¿no? Mas deixando de lado a, eh, a importancia <coughs> innegável para a lingua e a literatura galegas, a conquista da docencia de lingua e literatura portuguesa é unha conquista extraordinaria para a atención á diversidade. Sí. De primeiro de eso a Como mínimo, mínimo, de primeiro a cuarto de iso. Sí, sí. Sobre todo, ademais, en centros onde hai alumnado lusófono, como vos pasa a tamén temos, non tanto, pero temos alumnado procedente de Brasil, de Angola, eh de Portugal ou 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 descendentes eh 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 é para alumnado pois que pode ter unha titulación nunha lingua estranxeira que se cadra con moita máis facilidade que se cadra nunha cada da outras con, con outra con outra lingua, non é que, bueno, a demostrouse que que aquí poideron ter eh os seus diplomas de de nivel B1 eh, pois, con dous ou tres ano, dous anos, en algúns casos de portugués, en outros casos tres, e teñen eh, é un, algo alumnado que, porque aquí o que temos, ademais, que hai moi pouco alumnado que pasa, en proporción, pasa moito menos alumnado a bacharelato do que pasan noutros centros, o que, o que pasa pues, en centros urbanos, pues, o que pasa en Santiago. Non? Aquí hai moito alumnado que queda que en cuarto sae do centro. Eh, entón, pois pois esa esa posibilidade que noutro caso non terían, eu creo que lle xe moi eh, moi favorable. Falabas antes, relacionabas o ensino da da lingua e cultura portuguesa eh, eh, cultura dos países lusófonos co ensino da lingua e literatura galegas. Eh, a ver, que habíamos facer coa didáctica da, da lingua e literatura galegas. Porque algo haberá que facer. É verdade que desde que comezamos a hoxe mellorouse moito, está claro. En, en todos os centros a consideración social do idioma dentro do ensino mellorou moitísimo, mas que se vai facer coa propia docencia interna? Pero docencia, a que te refires exactamente? A metodoloxía? A metodoloxía, sí, sí, a metodoloxía didáctica. A metodoloxía didáctica de eh, recursos. Sí. Eu vexo compli, complicado, porque, eu, bueno, cos anos que levamos non traballando xa, que son moitos, eh, eu creo que hai, a, había que tender, que se empezou hai anos, nunca a metodoloxía directamente integrado de linguas, que eu creo que era un camiño que, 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 iba, que iba acertado, que supón unha, unha revolta metodolóxica, pero supón un traballo eh, no profesorado e interdepartamental, eh, non só con castelán, non cos departamentos de linguas, e sobre todo con, cos departamentos de linguas estranxeiras tamén, Eh, que claro, que que o profesorado eu vexo que non só, non non o de galego en especial, senón o conxunto do profesorado non está moi disposto a a facer un avance unha mudanza metodolóxica eh, seria, non non sei se está por apostar por ese tipo de mudanzas, non sei ti como ves. A ver, eh entre os anos 90 E máis hoxe, tú e máis eu, somos mellores docentes, ah, sí. por, porque como o viño, como o viño, pasaron pasar sí. os anos, te, te, gañamos en experiencia, entón, inequívocamente, somos mellores docentes. Xa, xa, máis o contexto, tú non notas que, que as equipas de, de normalización dos centros, eh, non notas eh, un certo, unha certa relaxación eh, ambiental eh, eh unha unha situación pois pues, eh, de acomodación Eh, as circunstancias, nos, a, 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 a acomodación ás circunstancias. A ver, a ver, conta, conta. <laughs> eh, estás demasiado diplomático. <laughs> no, diplomate, eu creo que a ver, eh pasan varias cousas, eh aquilo que empezou no 2009, no? 2009, 2010, eh deixou un pouso, creou eh bueno, unha terra queimada da que aínda non choveu en Ribadela para que bote nada. Eh, entón eh, é moi é, é moi complicado a todos os niveis, xa non estamos falando do que é a metodoloxía do ensino do galego dentro das aulas de galego. Xa estamos falando do que supón eh, o ensino do galego en xeral. Claro, eh, claro. o ensino do galego en xeral. E, eh e hai que avanzar nos dous sentidos. Claro, o ensino do galego eh, como lingua vehicular eh falas mencionastes os equipos de normalización, eh, el gallego ya no toca, decían, non? Eh, esa frase mítica que xurdiu daquela, ese, ese ambiente, eh, esa representación non? Eh, social, sociolingüística que hai sobre o galeo e sobre o galego nas escolas, e que agora casi hai que pedir permiso para todo. E tes que medir moito, Te acordaste cando fixamos aquel, aquel intercambio no 2000 e pico, ente, cando se facían aquelas actividades en que Eh, podías lanzar calquera, calquera proxecto, tiñas apoio, había apoio desde a Administración, ou cando menos non había paus nas rodas, non, non tiñas unha inspección que, che vixi, que vixiara a, o do equipo a ver que vai publicar, eh, eh, se, non todo o contrario, os ins, inspectores e inspectoras andaban un pouco en riba de que a xente intentase cumplir unha legislación que era ambiciosa, era ambiciosa, podemos chamarlle así. Eh, eh, pa, a Ojora visto desde agora si, sí, super ambiciosa, pero era un, uns mínimos, non, simplemente pedía que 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 cubrise o mínimo que que se que se pedía no no plan xeral de normalización. Eh, agora que temos andamos con a ver como sacamos isto e eh, a xente, bueno, no centro como a min. Hai apoios para a biblioteca, hai cartos, hai apoios hai proxectos nos centros que están dignificados. Ti, ois palabra, estén, TIC, bibliotecas, todo eso, ben, normalización, que xa non lle chaman ni normalización, que lle chama? Agora xa, xa casi non lle chamamos nin os, os que quedamos de antes defendendo sí. Sí. que, que hai que normalizar o galego, agora xa, son equipos de dinamización que que hoy, para, un, para un pai ou para unha nai, equipo de dinamización, e non pensar que facemos baile ou algo. En calquera caso, a ver, un o marco o marco político da consellería. O marco? Sa, sa, sabemos o que hai. Sabemos o que hai. Ora, xa, xa está. Já está. Eh, entón aí aí podería avanzarse moito, Sí, pero, sí, pero sí. hai que hai que traballar dentro dese de marco. Mm, sí, máis tamén é verdade que hai que respirar fondo e facer a autocrítica interna. Sí. Entón, eh, diante diso non se pode mm, estar De ancora, de a, a estar ancorado no, na, na gramática sí. e non se pode estar ancorado na, Una clase de palabra, no, no sí. termo conceptual e absolutamente desconectado, desconectado. da realidade e con, sí. con un en porque ensino... Di... pero, pero porque iso é difícil, a xente non se quere mollar. Ben, non nos queremos mollar, ben. claro. Entón é moito máis cómodo seguir no ditado e na conjugación verbal porque iso non nos dá problemas, non? Claro, entón, claro. claro, aí podemos eh, claro, aí non... Aí... pero se se temos xa que que afondar en cuestións sociolingüísticas, vai aos libros de texto. O, o bloque de lingua e sociedade na, na, na lei anterior, e máis neste, é un bloque ao mesmo nivel que os outros. Os tras ao libro de texto e dedicanlle das páxinas das, das 300. E o profesorado a esas 10 cadra nin as nin nas toca porque a sociolingüística ten a súa complicación, porque tens que enfrontarte a, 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 a debates, tens que convencer, tens que... Tanto tempo defendendo o ensino público, e agora, polo que me estás, polo que me estás contando, a, a, a alternativa dentro do, do ensino eh, son logo vai polo estilo das escolas semente. Non nejo que as escolas semente están a facer un labor, eh, que ten os seus froitos. Non o vou nexar. Ten os seus froitos porque pois, entendo que sei que as, as, familias que levan aí as súas crianzas bueno, pois, mantenhen a lingua e eh, nese contexto mantenhen a lingua cando son pequenas, infantil, en in primaria, cousa que eh, eu tive moito que pelexar para que a, o, o meu rapaz e a miña rapaza eh, cando empezaron a escola, cando chejaran a casa, que mantiveran o galego na casa. Tive moito que pelexar. E, claro, aí é unha batalla que, bueno, que vai, vai indo, non? Que, para esas familias, pero... E, eh, non deixa de ser un ensino non público, en, en, nun contexto eh, que, ainda que se poida ir espallando, eh, pff, Eu non, non sei... Eh, ten un contexto moi favorable, ademais, que as familias que levan aí a rapasada eh, son, son familias que están comprometidas coa lingua en xeral, polo que coñeso, non sei, ti como ves, entón, A ver, a ver, eu estou... A, a tua proposta Eu estou sobre... te vendo como conselleira de, entón, ah, sí, entón, sí, sí. de educación. entón, Estou eh, te como conselleira de educación, entón estás en, argumentando máis a pataca quente, ainda xa lanzo máis. Agora vamos colocar a Tina Formoso a vó. Vamos colocar a, a Tina Formoso con uns anos máis, e ali con un netiño e máis unha netiña. Entón, que vas recomendar? Porque aí é onde can, o que conta é cando eu hai re... que decidir. Cando hai que decidir, entón, eh, no momento en que se escolarice con un ano ou dous, que recomendarías? É eh, que vou, vou te preguntar que ti sempre foches diante de min e eh, tes idade de ter netos antes. Que vas recomendar a ti? A ah, eu teño clarísimo. Dime. Eu teño absolutamente claro. Eh, eu estou disposto a Pagar a escola do, dos netos nos teño mas, cando os teño, Mas se os teño no ano próximo ou dentro de dous ou dentro de tres eu se van a, un, a, a unha escola sen mente, comprommétome a, a, a sufragar os custos de escolarizar esas creanzas. I o primeiro é segundo teño a esperanza de que agora, cando deixe de estar en activo no, no ensino público, que me admitan como colaborador nas escolas, nas, nas escolas semente, ainda que sexa só para eh, ir contar un conto, Pareceme xeñal, eu tamén iría, non sei contar un conto moi ben, pero iría colaborar no que fose, pero que fan os avós que non teñen, que facemos cos avós que non poden pagar a escola semente? Non, non, no. que facemos? Eh, porque é unha, é unha solución para o galego. Eh, sería a, a única a, a solución, sería esa. Eh, eh, Encher de escola sementes de pajo. Non, ah, non, no. a solución é que o ensino público teña un, unha liña como as es escolas e máis para que o ensino público teña eh, unha liña de escola semente, non existe outro camiño que fortalecer as que existen hoxe para que se mostren socialmente o que son. Unha alternativa. No momento en que a sociedade saiba como se educa as crianzas na escola semente, non teñas a menor dúbida que eh, os poderes públicos van mover peza os poderes públicos, os sindicatos, as familias, as ampas van mover peza para eh, ter unha escola de primeira como están sendo as escolas semente. Daquelo que é que hai aquí, promover, publicitar o que se está facendo nas escolas semente para que o modelo público as, as seja. Eh, partes de que eh, mm, que ia interesar todo o modelo semente ou só a parte pedagóxica do modelo semente sen ter en conta a lingua? Eh, a lingua é o elemento central pa, ca, que nasceu nas escolas semente, exacto, pero eh, entón temos que esperar, teríamos que esperar que mudase a un goberno proclive a establecer ese modelo de escolarización. Sí, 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 máis non existindo, ese, non existindo ese, ese goberno, a sociedade non pode baixar a garda, e ten que mostrar ás claras que existe unha alternativa e que esa alternativa pero, funciona. Pero, é, é, ben, pero é que eu creo que hai que esforzarse, poñer moito esforzo en exixirlle ao ensino público que ten que seguir ese, ese modelo, que ten que, que, ten que o, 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 que son os principios da semente, que é unha escola galega e, con todos os, os principios que ten, iso hai que leválo á pública porque ten que poderse lle ofrecer a todo o mundo, non só a quem poida pajalo. Tina, biche hora que é. Ai, foi xe noso tempo, a ver, como en, nos liamos. Entendes, eu boto <laughs> lle leño o lume, encendes... Eu enxendo, ente... pero non do revés. Non, non, non. No. <laughs> entón, despues, temos que, temos que deixar. Eh? Tírenme da lingua e eu encendo tamén. E, eh, Imos. temos, temos que marchar. Imos. A ver, eu propoño que me mostres o milladoiro. No porque, conheces. Porque eu, eu, o milladoiro sei onde está, teño pasado para baixo e teño pasado para cima. Todo o mundo mais... coñece de paso, de Exacto. andar pola estrada. Entón, pero... faime o favor... De, de facerche un, un percorrido. Exactamente, un percorrido urbano. Urba... Como se si, como <laughs> que si eu, Ten que ser... Como si se eu o anfitrión... O hai, pero... E o fixase ao estilo modelo burela. Pois vamos facer o modelo milladoiro. Pois pues imos alá, alojo. Vamos alá a ver se che justa o que o que hai por aquí, porque en realidade... É... Eh, a ver, visitar moito, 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 así, a ver... Catedral non hai. Non hai. Catedral non hai, Está hai unha igrexa moderna, eh?